A nosa mirada de hoxe é a dunha muller plenamente dedicada aos coidados, tanto a nivel persoal como a nivel profesional. Ela atopou o contrapunto perfecto a esta actividade que pode xerar tanto estrés no teatro, co seu grupo TT Teatro, para o que escribe e interpreta as súas propias obras xunto coas súas compañeiras Sara e Caridad. Teresa Ferreira, benvida a Oito Miradas. Moi A gracias. vida é máis un drama ou máis unha comedia? Bueno, eu creo que hai que buscar o equilibrio. Pero, bueno, a min gustan máis dúas, a drama e a comedia, pero sempre intento levar máis a comedia. Creo que sí. Levas máis a comedia, cando dis que levas máis a comedia, refíreste a que as Actitud. túas obras tamén de teatro son máis de comedia, adoitan ser de comedia? Sí, adoiten ser de comedia, pero sempre teñen un contrapunto da vida real, Non nos podemos olvidar deso. Ajá. Contanos, cantas obras levades escrito ou interpretado? Non sei se son obras, mini obras. Fálanos un Sí. pouco do formato que seguides. Vamos a ver, máis que nada son pequenos sketches que facemos, levamos escritos varios, empezamos así con pequenas cousas e fomos nos enganchando nos sketches. Pois ao mellor levamos como 15 feitos, ou algún máis. Dependendo de onde o vayamos a facer, vamos a falar dun tema en especial. Quer dicir, nós nunca repetimos. É moi difícil que repitamos. Que temas son eses? Pois centrámonos sobre todo nos temas da muller rural, pero pois 50, 60 anos atrás. Que pasou? Que eu estou vivo ou tomo os meus guións do que me contaba a miña sogra cando tiña total lucidez, porque agora pois xa non a ten. Entón ela contábame, era tan boa contando as cousas, contábamo con tanto detalle que eu vivía. Todo ela que me contaba eu vivía, como me contaba tantas veces, acabábamos chapando, sabíamos. Entón, cando empezamos, o primeiro que fun beber desas fontes, beber desa sabiduría que ela me transmitiu, e a min, como me encanta recuperar tradicións, feitos, maneiras de falar, entón todo me cadraba moi ben. Entón empezamos a facelo, a xente gustáballe, e fomos metendo tamén un pouco de dosis de humor para leválo mellor. Entón, aí Caridad e Sara, que son máis humorísticas quizás que a mí, eu son máis seria mellor. Máis seria no sentido de que quero transmitir cousas, non só que a carcajada, senón que quede un fondo. Entón, eu preocúpome máis deso, e elas poñen o mellor máis a retranca, un pouco así. Pero, bueno, entre as tres facemos moi bo equilibrio, e a verdad que nos entendemos, quer decir, apenas sin ensaios, con moi pouco ensaio, facemos o sketch, quer decir. Así que a forma das obras que escribides sería en tono de comedia, pero sempre con un trasfondo que pretende, bueno, deixar unha couso, enseñanza, facer sempre. reflexionar tamén, Sí, tamén. sobre todo a respecto desas vivencias que che transmite a túa sogra, disme, non? Sí, empecéi, porque xa che digo, como me contou sempre tantos contos, pois eu empeceime quer dicir, gustábame transmitir todas as cousas que agora non se fan, quer dicir, que é impensable, que non pasaron ao mellor 50, 60 anos, Por exemplo? Pois a ver, como che vou a dicir, por exemplo, agora que estamos xusto, que estou nun guión desto, estou como cando a xente, cando viñan polas casas, as costureiras. Viñan coa máquina á cabeza, e iban a unha casa e dicía, a ver, fai falta, hai que lle facer os pantalóns pos nenos, o vestido po día da festa. Isto ahora é impensable. Non? Bueno, é porque estou traballando nesto agora. Sí, absolutamente. A 50.000 historias. Fai pouco fixemos un vídeo de como se facía o sabrón artesanal, porque antes non había polvos de Ariel, nin, bueno, outras marcas, que non quero tampouco dicir marcas, pero facíase na casa, a min enseñáronme a facer 50.000 historias. Un xabón co que se iba lavar o río, Lavar o río, e que se utiliza incluso para... Que ingredientes? Acordaste dos ingredientes Sí, que levaba? totalmente. Por exemplo, o cebo do porco, ou do calquera animal, pois cebo curado, despois con agua, medimos a partes iguales,
E despois añadimos, había que añadía ceniza, e despois, ese sí, hai un agente químico que é a sosa, que fai ferver todo eso, e despois podemos añadir, para milloralo, que antes non se añadía nada máis, pero agora podemos añadirlle, pois, o que sei, algún tipo de suavizante, algún tipo de talco, pero non fai falta. Con eses ingredientes que agua, sebo e a sosa, eso fai unha reacción química, e iso despois fai o sabón. Menores de edad que vedes isto, por favor, non fagades isto nas vosas casas, non se pode manipular ese ingrediente sosa. Non se pode. Os vosos pais que se poñen con guantes, se queren, e con gafas e tal, pero vos, por favor, non o fagades, non o fagades na vosa casa. Pero sí que está moi ben facer xabón ecolóxico, ademais, non? Sí, porque además era unha maneira, bueno, quero dicir, antes xa sabes que se reutilizaba todo, pero agora tamén se fai igual, con aceites que xa están fora de uso, que pódense facer igual, ou aceite de oliva se o queres utilizar para o teu propio corpo. Claro. Sí. Claro, que digo ecolóxico, penso, ahora mesmo, igual metín a pata, sosa cáustica, non sei se encaixa ben aí no rollo bueno, ecolóxico. Pero claro, ten que haber aí unha reacción, porque senón eso non, claro, non cadra. Senón non se fai. Porque Porque lavar a roupa con sebo de porco, casi que non. No, pero bueno, eso utilizábase en todas as casas, a maioría sabían facer o sabón, e o que levaban ao río. Ir lavar ao río, outra das cousas... Ir lavar ao río... Ti lembraste de ir lavar ao río? Ti fostes lavar ao río? Sí. Fora das obras de teatro e na tua vida? Sí, eu tuven a suerte, eu temo a suerte que eu onde vivía na aldea pasaba o río xusto ao lado, cerquiña da casa, e a miña nai toda a vida lavou. E a nos inculcábanos, enseñábanos como se lava, porque tamén todo hai que aprender a lavar tamén, non é só chi a sacar a poñer. Como que había unha pedra determinada para eso? A pedra determinada, despois aí había que frotar ben, clarear, non clarear, que estender a... poñía a roupa como... Claro, era roupa que normalmente das tareas do campo estaba bastante sucia, e sobre todo a roupa máis blanca, entón que se facía? Estendíase ao sol, no herbal, de lado do río sempre había unha zona de erva, e ali se estendía durante as horas de sol, incluso a luna tamén fai de clarear, e iso deixabas ao día seguinte, recollías esa roupa e aclarábase. Pero bueno, quero dicir que todo tiña a súa técnica. Hoxe en día, creo que pouca xente queda que lave a roupa nun lavadero, ou mellor na súa casa, sí que pode utilizar un lavadero pequeno, pero eu falo de ir lavar a un río ou un lavadero grande de pedra, que tamén os hai. E que feito creo que algún se recuperou por aquí, incluso cerca, non? Sí, cerca, sí. Que eu teño unhas ganas enormes de estrenalo, xa o digo agora. Teño unhas ganas enormes porque temos un sketch preparado para facer eso, aínda non o fixémolo nun lavadero, pero non era moi tal. Pareceme, non sei, pois nós o que facemos é eso, mostrar, e a min como canto máis nos exteriores encanta utilizar os exteriores como escenario, pareceme utilizar os elementos, ese é un elemento estupendo, así que calquera día iremos a un lavadero facelo o sketch de lavar no río. Que ben. O tema de lavar no río sempre me chamou a atención, pois cousas que oín de que se xuntaban varias personas, non? Bueno, quen se encargaba de lavar a roupa? Bueno, as mulleres. Eran as mulleres que lavaban a roupa, non? Sempre as mulleres. En inverno, en verán, en todas as estacións, vamos. Se de feito os homes estaba tan mal visto que nin casi podían colgala, porque eso se a colgaban, algúns que ao mellor non tiñan eso, a facíano de noite, porque non estaba ben visto que un home manipulara a roupa, nin a lavara, nin a colgara, nin a nada. Que non che viran, o sea, que non che viran facelo, facelo, porque senón dicía, esta é unha María, non? Unha María, bueno. Pero bueno, menos mal que eso xa todo pasou. Eso cambiou, sí. Eso cambiou. A todos agora estamos aí involucrados nas tareas. Pero, a ver, que xa me estaba perdendo fío. Xuntanzas arredor dun lavadero ou do río. Por exemplo, ao río ibades solas ou ibades con máis mulleres? Normalmente, como se facía, era unha tarea que se facía, bueno, de mañán ou de tarde, daba igual, pero era raro que eu era unha muller sola lavando. Casi nunca. Además, isto era pois unha forma, en vez de, porque tomar cafés aos bares non iban. Non, claro. Xa non o sabía, e elas menos iban a tomar. Entón, elas era unha maneira de xuntarse e de falar dos temas da vida diaria e do cotilleo tamén, que iso tamén sigue, houbo, e aí non haberá. Había salseo aí no... Salseo total, de aí salían salseos, enfados, a paces tamén tamén tal, pero era un punto social total, que de feito eu creo que agora, quer dizer, toda a xente antes, eu acordo, esa vivencia aínda, salías ao camiño e encontrabaste con todo o mundo, agora sales a un camiño e non encontras a nadie, e o lavadero era un punto clave.
O lavadero, ou a ir á misa, eran puntos onde encontraba esa xente e falaban. Donde unha se enteraba de todo E o falaban que de estaba todo. pasando. E no non? lavadero, pois tamén había quen mira, vai ta fulanita lavando, vou meu, porque me interesa ter este contacto. Ajá. Pero sí, era un punto, vamos. Fantástico. Lavadero News, aí. Ibas Total. aí salías enterada un Aí pouco de salías todo. enterada de todo o que pasaba na aldea. Cando a xente aínda se comunicaba. Por supuesto. Porque igual se perdía un pouco, que tamén Sí. este vivimos na sociedade da información, non? E da comunicación, Sí. non? As novas tecnoloxías para facilitar que nos comuniquemos. E resulta que agora estamos todos aí, Sí, pero non nos... pero non A hai... comunicación- A comunicación ten que ser humana, vai máis alá do que unha tecnoloxía che poda Sí, ofrecer, non? eu creo que sí. A veces os gestos, as miradas, eso tamén din moito. É esencial. É por eso o teatro. Tamén. É por eso o teatro, non? Porque o teatro tamén é un xeito de comunicar todas estes aprendizaxes que ti bueno, tiveches na túa vida, pero tamén a través desta muller que convive contigo, que é a túa sogra, e que ten cantos anos me dixeras? 101. 101 anos. Sí. 101 anos. E ben cuidada está porque, bueno, ten 101 anos Bueno, e encárgaste sí, dela. os cuidados son importantes, pero Sí. ela tamén ten unha fortaleza aí que bueno, Hombre, a verdad que se non houbera cuidados ahora mismo nesta etapa que está, pois claro, non estaría aquí. Ela tivo que atravesou algunha doenza, algunha enfermidade? Non, fui a vellez, pouco a pouco, ela estuvo prácticamente útil, porque ela era, bueno, ela tiña que facer as cousas a casa, tiña que axudar, hasta os 93, máis ou menos. A partir de aí empezou con unha pequena demencia, que pouco a pouco pois, a memoria foi fallando, os hábitos pois, tamén os fui perdendo da súa vida diaria. Entonces agora está está que hai que facerlle todo tipo de cuidados. En que momento notas ti, xa que, bueno, en calquera momento que unha pregunta che resulte que non che apetece contestar, pois ti non a contestes, sabes? Pero en que momento notas ti que ela ten os primeiros indicios, os primeiros síntomas de demencia? Con miña sogra fuime máis complicado porque era unha muller tan aberta, tan faladora, que decir, ela facía as súas tareas, fixoas toda a vida, facías moi ben feitas. E a min custoume darme cuenta de que ela tiña unha demencia, porque ela empezaba a fallar, ela mellor cousas que facía toda a vida, porque as tareas da casa, do campo, ela facías moi ben, ibas a char, bueno, cando era o tempo de recolectar cebolas, ela envolvías, facía o traballo moi ben feito. E empecé a notar que ela cada vez facía esas tareas, pero dunha maneira rara. Pelaba as cebolas, cousa que ela iso nunca o facía. Eu dicía, pero eu ao primeiro pensei que dicía, a ver, está enferma ou algo. Pero sí que me custou un pouco, aunque quero tamén pensar, que foi verdad, que a miña profesión de cuidadora tamén me levou a tomar medidas rapidamente e a cada paso que vai dando eu estaba me adiantando. Por qué? Porque eu teño detrás tamén unha experiencia profesional que me axudou moi como cuidadora. Cantos anos levas dedicándote? Pois levo 20 anos. 20 anos, así que vistes, o sea, ese proceso degenerativo que en maior ou menor medida todos experimentaremos ao largo da nosa vida, non? Ese ciclo do que falábamos tamén noutra das entrevistas cunha das nosas invitadas, con Natalia Lema, escritora de Baíñas, que precisamente publicou o seu último libro, é un poemario no que un pouco pois reflexa ese ciclo vital, non? Que é como que empezamos dun xeito e acabamos pois dunha maneira moi semellante, non? Igual, sí. Como nenos, empezamos... Sí. Claro, verías un montón de casos, Sí. Igual algúns máis galopantes que outros, non? Claro, cada persona ten o seu ritmo, totalmente, a verdad que sí. Tamén verías xente de avanzada idade que non mostra ningún síntoma de degeneración neuronal, non? Nós tuve a suerte na vivenda comunitaria onde traballo, que tuvemos unha señora de 104 anos, foi unha experiencia maravillosa. Como cuidadora, como tela ali, era unha persona que soubo embellecer tan ben que non todo o mundo sabe embellecer. Porque eu creo que a veces temos que preparar para embellecer. Ela era unha muller que non necesitou apenas cuidados, ela quería facer as súas propias cousas, costounos incluso a nós, porque nós dicían, no, axúdolle eu, señora Dolores. Ela, no, isto fago eu. Era moi reservada nas súas cousas, pero dábache unha lección de embellecer. Ela embelleciu sin enfermedades, solo co paso do tempo foi como gastando, non? Pero sempre cunha lucidez
algo fora de punto. Que Que iso maravilla. non é fácil. Ahora, por desgracia, non sei o que está pasando, que as demencias ten unha enfermedad que está atacando moi duro a partir de certa edad, non? De unha maneira máis dura ou menos dura, pero sí que está. Pero ela fui unha das mellores experiencias que tuven como cuidadora, poder cuidar a unha persona así e tela comigo todos os días prácticamente, porque traballamos a turnos, pero casi a diario, e aprender moito dela tamén. Como envellecer, ela estaba ali, sabía que tiña a súa familia iba a vela, pero ela non quería molestar, quer dicir, quería, no, vos faced a vosa vida, eu aquí estou moi ben atendida, cuidada, gustaballe que a viñeran ver, pero non estaba, ai, que non ve, nada, nunca se queixaba de nada. Quer dicir, foi unha experiencia total. Maravillosa, Quer dicir, ojalá podamos todos aprender un pouquiño, non vamos a, cada unha é unha persona, pero sí tamén a que deixar vivir, cando chegas a un punto de que a túa vida está xa, pois, bueno, pouco a pouco de decadencia, tes que as novas generacións, os fillos, os netos, que teñan que vivir a súa vida, que te atendan, pero non ser como aí, non estar demandando seguido unha atención que eles teñen que tela para a súa vida tamén diaria. Eso hai no que entender, e non todos chegan, non todo o mundo entende. Non todo o mundo entende iso, ni tampouco, como indicabas antes, cada persona asume de maneira diferencial o paso dos anos, non? Sí, totalmente. Hai xente que o acepta resignadamente, hai xente que o acepta incluso con sentido de humor, e hai xente que non consigue asimilar que se está facendo, que nos facemos maiores con cada día que pasa, non? Claro, porque ti estás facendo acostumbrándonos unha cousa tan básica como comer ou como asearse, que toda a vida o fixeches, e ti manejabaste ti, e ti era a túa intimidade, a veces non a queres mostrar, porque a veces é duro tamén, non? Pois iso a veces a eles costalle moito desprenderse dese perjuicio, para que ti lle axudes. Non todo o mundo, pero, bueno, esos son os primeiros contactos. Despois, a verdad que enseguida tampouco hai tanta, quer dicir, enseguida os primeiros contactos sí, pero, despois eles adáctanse tamén, sempre ti que lle mostres, claro, a cuidadora tamén ten que saber facer as cousas. É dicir, que en maior ou menor grado sí que conservamos esa adaptabilidade hasta o final. Non todo o mundo, pero sí. Non queda máis remedio que adaptarnos, claro. Claro, canto mellor sea a adaptación, mellor vai ser todo, para a cuidadora, máis para o usuario. 20 anos dedicándote aos cuidados. Tanto a nivel persoal, como falamos, a nivel particular, na túa propia casa, non? Coa tua sogra de 101 anos. E tamén na vivenda comunitaria, sí? Daqui de Vimianzo. E, ademais, en outras experiencias tamén sí, tamén en algún domicilio particular tamén estuve facendo pequenas axudas, que tamén, quer dicir, todo enriquece. Estas cousas eu creo que as temos que tomar, hombre, sempre moi profesionalmente, sempre que trates con personas, sempre hai que tomar, pero eu creo que hai que ver sempre o punto enriquecedor para a persona. Ti cando cuidas, quer dicir, ti das uns servicios, non? Co teu traballo, pero ti tamén absorbes parte das cousas da persona. E todo te enriquece. Aprendes de uns, de outros, o que te dicía por señora Dolores, que fui así. Eu aprendín de señora Dolores, aprendín de máis xente, a ser paciente, a ser tranquila, a dicir, bueno, pois esta persona que era máis tal, pois eu así tampouco non quero ser. Un aprendizaje que che vai valendo para ti. Que bonito, que bonito. Sí. Así que establecese unha relación que supera a estritamente profesional, non? Sí. Tocouche algunha vez, imagino que sí, en 20 anos, tocouche algunha vez despedirte dun dos teus pacientes, dunha das túas persoas coidadas? Sí, tocoume, sí. Canto de... Fui duro. Canto de duro pode ser? É duro porque, bueno, a min tocoume, eu traballo a turnos, entonces temos turnos de mañán, tarde, noite, e fui nunha noite. Claro, a noite sempre é máis dura para todo, duro, porque todo che dói máis de noite, todo che ven a cabeza máis. Entonces, claro, nós tiñamos unha paciente que xa estaba, bueno, a verdad que estaba moi maliña, pero non esperábamos, incluso os días anteriores estuvera moito máis espabilada. E, ostra, mira que ben, creo que está mellorando un pouco. E, bueno, non fui moi violento, pero sí que, vamos a ver, estaba bueno, na cama, evidentemente, de noite estaba na cama, e, bueno, fun a visitar sobre as 3, e despois, cando fun as 7, pois, bueno, xa afinara. Pero, bueno, ainda así, vendo que, bueno, era unha persona que tiña xa bastantes problemas, e que a veces dinos, é millor, a veces, bueno, o que oímos, non, nas casas, entón,
a veces é mellor morrer e non padecer tanto, non? E a verdade que non nos estaba pasando ben, aparte que tamén tiña, aparte das enfermedades, tiña tamén as demencias, que xa non se enteran moito de cousas, e bueno, non fui un caso, pero sí que doíu-me igual, porque non o esperaba naquel día. O mellor outro día que estaba máis pochiña, pero ese día non. Pero eu creo que tamén é bo que teñas esas experiencias. Sí, É bo tamén, porque hai que normalizar esas cousas. totalmente. Normalizar algo tan natural Normalizar- como é un cambio de Sí. estado. O sea, é dicir, a morte non deixa de ser É pois, verdad, natural. sí que lle temos medo e a veces, claro, coas persoas máis novas é unha cousa que... Pero co tempo, a min pásame como mellor antes, pois, jolín, falarme desto, e dixo, ui, no, a min que non esas non me toquen. Pero eu creo que a medida que nos vamos, sobre todo no meu traballo, pero é unha experiencia tamén máis, eu creo que tamén hai que ter estes tipos de experiencias. Totalmente. Venme á cabeza ese lema da xerontoloxía, eu non sei eu creo que está moi vixente aínda, que é o de máis vida aos anos e non máis anos a vida, non? É dicir, o tempo que se dure, durar como Claro, calidad o que de che vida. quere dicir. Neste sentido, algunha vez te encontraches con alguén sumido na desesperación xa que de alguma maneira quixera morrer? Que dixera, eu aquí xa non estou pintando nada, xa son totalmente dependente, non quero máis. Esa é Hasta aquí. unha frase que se di a menudo, pero non se cree todo o que se di. Vamos a ver, dicímolo de boquilla e eles que están o mellor nunha fase, non? Pois máis cercana. Ajá. Pero aínda así, dino, pero eu seino que non, que eso a veces é unha maneira de expresar, pero non sinten que é eso. Eu creo que, home, hai casos que sí que desean a morte, non vivín eu con eses casos tan duros, pero incluso en caso que se tuve unha experiencia dunha persona que facía de maneira individual, nunha casa privada, que estaba mal, eu nunca, que estaba maliño, pero incluso agarrabas a vida. Ti podías sentir eso, Eu non? sentía eso. Cando alguén nese estado, bueno, tampouco se pode generalizar, pero cando din eso, cando verbalizan eso, é unha forma de exteriorizar o seu sufrimento, pero de buscar axuda, case, non? Sí, Claro, sí. entendo. Xa digo, a min parecemo así, porque oímolo a diario, Sí. oímolo a diario. Sí. Sobre todo cando está de unha fase de que ao mellor había pouco tempo que facía as súas cousas e de repente necesita axuda. Pa tal así val máis morrer, pa tal así val máis Sí. morrer. Pero, unha vez que xa se adaptan a esa nova fase, que é a axuda, de ter unha persona que lle axuda, xa normalizan, vale? Así suele pasar. Mira, a ver con cantos, facendo check aí, a ver con cantos coincides, a ver se é familiar, se cadra non, eu espero que non. Trastornos do sono, trastornos do sono, irritabilidade, ansiedade, reacción exagerada ás críticas, dificultades nas relacións interpersoais, sentimentos de desesperanza, resentimento cara á persoa que coida, pensamentos de suicidio ou abandono, frecuentes dores de cabeza, perda de enerxía, sensación de cansanzo, iso sigue, son os síntomas do síndrome da coidadora. É dicir, se ven, como ben comentabas antes, as enfermedades degenerativas cada vez están máis vixentes na nosa sociedade, por moitos motivos, o envellecemento da poboación, o aumento da esperanza de vida, este é un mal instalado na nosa sociedade. Hai moita xente, normalmente tamén o perfil coincide sempre, despois falaremos un pouquiño sobre o perfil da coidadora, que adoita ser muller de entre 45 e 65 anos, etc. Despois comentamos tamén, que adoecen desta sintomatoloxía, que é gravemente perturbador para a súa saúde física, psicolóxica, social, etc. Identificaste con algún síntoma destes? Ti que eres unha muller que coidas na túa casa, que coidas no teu traballo. Que me dirías disto? Como se pode superar este síndrome da coidadora? Vamos a ver, eu, por sorte, non sufro prácticamente ningún desas enfermedades que hai aí, por sorte. Sempre tomei o meu traballo como un aprendizaje. Eu tamén non é que de noite me prepare para ir traballar. Non, hombre, pensas, actitud sempre positiva, enfrentar todo o que te encontres, intentar resolver, se podes, se non, pide axuda.
E despois, o ambiente no traballo é fundamental, ter un bo, pois, levarse ben, non? Como dicimos normalmente, coas túas compañeiras de traballo, eso facilita moito as cousas, pero eu creo que, para min, o que me axuda é a miña actitud. A miña actitud sempre positiva, sempre. E intentar solucionar os problemas se podo, se non, pido axuda. Eu, para min, xa te digo, hasta ahora nunca me desesperei frente aos cuidados, nin a veces as situacións, que a veces as situacións son peores. Podes ter, a veces, pequenos enfrentamentos cos usuarios, porque a veces, claro, temos puntos de vista moi diferentes, pero eu creo que non hai... Eu nunca cheguei a casa e levaba eso para casa, non. Bueno, eso foi unha cousa puntual, vamos a intentar solucionar, pero nunca me quedei con esa cousa de dicir, isto eu xa non valgo, porque a min comigo non sei... Porque hai personas, hai usuarios que a veces non coinciden os teus... Non empatizas, sempre. Pero eu creo que hai que ir buscando a forma. O sea, digo, teño a gran suerte de que nunca me afectou nin que houbera problemas, nin que ao mellor se enfrentara a min dunha maneira máis violenta ou non. Nunca tuve... Sempre intentei darlle pouco valor a esas cousas. Ao contrario, resolver o problema. Ahora que estabas a falar dun concepto moi interesante, creo que é o concepto de axuda, pedir axuda. Sí. Para toda a xente que nos está a escoitar, que nos está a ver a través de internet, pedir axuda a hora de coidar a unha persona é signo de debilidade? Non, pa nada. Querer ser un autosuficiente e dicir, eu mesma me valgo para todo, non. Compartir os problemas creo que é minimizalos. Eu, para min. É un erro caer niso de coidar sempre en solitario e creer que non necesitamos axuda. Todo o mundo necesita axuda, Todo o mundo necesita axuda. Porque neso consiste exactamente ser humanos, non? Os humanos, se chegamos ata onde estamos, gracias á axuda, a cooperar. Claro, é que eso se trata, non? É que a veces dilla, vamos a ver, se eu se digo, mira, a veces podo mandar unha tarea, se ti me axudas a min e eu te axudo a ti, xuntos vamos facer moito mellor. Que bonito. E que satisfacción é, porque para min é unha satisfacción moi grande, cando hai un usuario que por mellor, chegou dunha situación complicada, cos teus cuidados, que axuda, que el que se integra, é que eso millora. Non hai maior felicidade para unha cuidadora que vexas un logro, aunque sea pequeno, do teu traballo. Así que eu creo que nos temos que aferrar a ter unha actitud boa. Oye, eu non digo que teñas que ter tamén unha mínima formación, porque todo é importante, non? Coñecer intentar tamén, procedimentos técnicos. Claro, intentar tamén ir aos cuidados con algo ou con experiencias que tamén se adquieren, ou tamén con un pouco con formación. E que lle dicimos a esa persoa que nos está escoitando, que leva, por exemplo, 10 anos coidando a súa nai, o seu pai, a súa avó, a quen sexa, e que cree que soamente ela ou el entende a persoa que está a cuidar, que ninguén vai cuidala como a el ou como a ela? Que podemos dicirlle a esa persoa? Ojalá todas as persoas maiores puderan estar cuidadas polas súas familias e nas súas casas, sería o ideal, pero hoxe en día isto a veces é unha cousa difícil. É unha persona, unha familia que ten unha persona ao seu cargo, necesita ter o seu tempo, buscar o seu espacio, porque senón vai acabar no que estábamos nese síndromes do que falamos. Unha forma moi bonita que teño escoitado é coidarse para coidar. Unha persona non pode dar o que non ten para sí. Unha persona non pode dar, por exemplo, amor se esa persona non recibiu amor, non sinte amor por sí mismo tamén, non? Entón, pois, é importantísimo deixar isto moi claro que o primeiro paso para cuidar a alguén é cuidarse a sí mismo. Eso inclúe a saúde non só a saúde física, senón tamén a saúde psicolóxica, social, verdad? Ter os teus espacios, relacionarte coa xente, non encerrarte na túa casa sola coa persona que estás cuidando, compartir o que che pasa coas amigas ou con profesionales. Por qué? Porque isto vai enriquecer a todos. Porque eu xa sei que a veces di, como a mí non vai cuidar a miña nai nadie. Claro, ti vas lle dar algo que ao mellor outros non lle dan, pero ao mellor a ti faltanche cousas
que che van a dar un profesional ou unha compañeira que che axude a dicir, e tamén, aparte deso, buscar os teus espacios, deixar a alguén, se podes, dicir, bueno, pois mira, miña nai, teño, agora hai servicios sociales que nos están axudando, pois tamén Moitísimo. deixar que entren na túa casa para que ti teñas o teu espacio. É Porque dicir, poñer límite á cantidade de cuidado que prestamos. Sí. É dicir, confiar tamén en terceiros que nos podan axudar, porque os aportes de outras persoas poden ser moi interesantes Moi tamén, non? interesantes. Sobre todo, non solamente no aspecto técnico, que nos poden dicir, mira, os volteos pois, fanse así, ou proba con isto, proba con outro, ou aseo, senón tamén a hora de buscar ese tempo para nós que é tan fundamental, non? É Para non caer fundamental. no descontrol do síndrome da cuidadora, neste caso, non? Sí, vamos, eso recomendo a todo o mundo. A que cuiden os seus familiares? Por suposto que sí. Moi interesante. Canto de importante é manter para unha mesma, cando é cuidador, manter uns hábitos saudables, dentro do posible, exercicio, alimentación, sono, podes nos contar algo sobre iso? Bueno, eu creo que é o que dicías ti moi ben, non? Cuidarse en general, tanto na alimentación, buscar o teu tempo dar o teu paseo diario coas veciñas ou con unha amiga ou co que sea. E despois, bueno, eu creo que, por qué? Porque iso vai nos permitir que a nosa cabeza este ben amueblada. E sobre todo eso, que me quero ir de vacacións, non podo porque eu non podo. Agora, gracias a Dios, temos medios ao noso alcance para poder aportarnos esa axuda. Utilicémola, porque iso, vas a vir duns días libres, non fai falta o mellor un mes, que non fai falta, o mellor dun fin de semana, pois, isto vas volver cas pilas cargadas. Esa é fundamental, é o que dicía sempre, hai que vir con outra actitud nova, renovada, para que ti des o que tes que dar, porque senón basta ir gastando como unha pila que se vai gastando, desgastando, hasta que un día vas ter ti ser quen te cuiden, pero de inmediato, ou ter que ir a un profesional, cando aínda non é o tempo teu de... Verdad. En canto, comentaba o tema da alimentación, porque imagino a esa persoa que vive, é dicir, imagínate un fogar, antes, como ben falábamos aquí en outros programas de 8 miradas, convivían varias xeracións na mesma casa, non? Entón, digamos que era como unha axuda mutua que duraba sempre. Agora, as familias non se constitúen desa maneira, non? Entón, é moi frecuente ver, ademais de xente totalmente soa, tamén é frecuente ver un domicilio no que vive unha persoa dependente co seu cuidador ou ca súa cuidadora. Vamos falar claramente coidadora, porque normalmente o perfil é un perfil femenino, case sempre, non? Entón, isto típico de que, claro, como estou sola xa non fago de comer, non como xa directamente, coño un cacho de pan e tiro así todo o día, non? Eso é moi desaconsellable porque claro, hai que partir sempre dunha base, e a base está justamente aí, non? Na alimentación, en ter uns patróns de sono pois regulares, saudables, manter uns hábitos saudables e tamén un pouco de exercicio físico, que justamente onte coincidía cunha nutricionista, que está aquí no noso centro de saúde, que estamos, bueno, están a levar desde en consonancia cos servicios sociais polas parroquias de información, comentaba que camiñar, non? Quen camiña? Todo o mundo que estaba ali presente dixo, eu vou camiñar 2 horas, eu vou camiñar 1 hora, eu vou camiñar 3 horas. Non chega con camiñar, polo visto, non basta con camiñar, non basta con camiñar. Camiñar está moi ben porque sempre é mellor o movimento que estar estáticos. Pero o que hai é que facer exercicios de forza dentro dunha algo razonable para cada un, adaptados a un mismo, non? Pero sí traballar coa musculatura, facer un pouco de forza, eso é algo tamén importante, non? Reservar media hora, 40 minutos para nós, nese sentido, non? Aínda que a veces é complicado e deixámonos levar un pouco, non? Sí, eso é razón. Usar o sentido do humor e buscar o lado positivo de situacións complicadas. Creo que és unha experta nesto. Creo que eres unha experta nesto. Porque este sentido do humor úsalo non somente nas túas obras de teatro, nas vosas obras de teatro, senón tamén no teu día a día como cuidadora. Como consigues manter un espírito tan positivo, con esa boa enerxía, nun ambiente como de cuidar a persoas que necesitan cuidados?
Vamos a ver, mira, eu de verdad, a ti tú sempre vai a tope. Home, ao final do día o mellor vais agotando, pero eu digo, mira, a min gustoume o teatro desde hai bastantes anos. O teatro, que a ti moi ben falabas que dicía que había de ser unha asignatura, o teatro, eu nunca fixen tanto teatro como no traballo. Nunca. Porque non é que isto te, vamos, dicindo que o traballo é un teatro, ou que me tome os usuarios como actores. Non. É que, vamos a ver, cada unha veces, unha pode ser gracioso, outro mellor costelle máis, pero ti teslle que entrar a cada un, porque cada un é dunha maneira, entonces tes que convencelos a veces, eu intento sempre facer moito teatro, non é que o faga de mentira, pero utilizo teatro, utilizo pois a improvisación, a veces hai que improvisar moitísimo, porque de repente apareceche algo, ou que non quere facer algo, ou que se pasa, hai que saber frenar. Entonces a veces tes que buscar a imaginación. No, mira, sobre todo, bueno, non sei se isto está ben dicilo, pero volvo outra vez, porque a demencia de verdad que é un mal tremendo. Entonces a demencia sácanos a memoria. Entonces a veces, pois é repetitivo, non comín, acaba de comer e dinche, ai, mira, vou comer que eu non comí nada, teño unha fame. E claro, ti unha vez, a primeira vez, dice, non, usted xa comío, hasta ahora non volve. Pero, claro, eles tamén se enfadan porque ti levas ya contra. Entón eu digolle, mira, estou facendo, estou a puntiño de facer, cando ti listo, chamo e vamos comer, sentámonos as dúas e poñémonos a comer. Pero ti espérame, tesme que esperar un pouquiño, ao mellor ese efecto xa pasou, porque eso é pasajero. Entón, simplemente con eses detalles, porque se ti lle estás negando continuamente que non ten razón, póñense peor. Pero eu, por eso que utilizo o teatro, eu xa digo, é increíble dicilo, pero utilizo moitísimo, moito, a todos os niveles, pero sobre todo con este tipo de perfil. Que maravilla, Teresa, que maravilla este exemplo que nos acabas de dar, que é un exemplo, eu diría que magistral para resolver unha situación como a da repetición deste síntoma tan frecuente nas demencias. No, de verdad, quero dicir, eu non sei, eu como cando un ten nenos pequenos, non? Que a veces ten que buscar estrategias para que coman, pois non sei o mismo, eu veño ao teatro, porque a mí o improvisar, plin, encende, aquí, ataco por aquí. Sempre, hasta ahora funcionou todo moi ben. Pois mira, imos falar de teatro. Antes de empezar xa a falar do teatro, que é un tema que nos interesa un montón, é saber, bueno, un poquinho onde van ser as vosas próximas intervencións, obras e eso. Antes de eso, quería tamén lanzar unha mensaxe a xente que nos está escoitando, que é que se tedes dúbidas, se queredes ter información sobre como previr este síndrome da cuidadora, non dubidedes en acudir aos servicios sociais, vale? Ali hai xente que vos pode axudar, estamos para iso, así que invito a todo o mundo que se vexa nesta situación que acuda a servizos sociais de Vimianzo, neste caso. Eu como psicólogo do Concello, pois intentarei botaros unha man, ademais de todos os meus compañeros que estamos ali, así que, bueno, vamos agora abrir o capítulo, abrir o melón do teatro, vale? Que ese sí que é un capítulo tamén moi interesante e que queremos profundizar sobre ele. En que momento unha persoa di, vou facer unha obra de teatro, voume plantar diante da xente a interpretar un papel? Bueno, foi así fruto da casualidade, porque nós empezamos ali na parroquia, que viñeran uns curas novos, e tiña moita gana de dinamizar a parroquia, que collera, bueno, así para facer actividades, sobre todo as persoas novas, para ir conocéndoas. Ocurriuse a idea de buscar un monitora de teatro, que, bueno, en principio era de tempo libre, pero, bueno, facía tamén teatro, que de feito ainda sigue facendo, ainda sigue dando clases. Entón, tuvemos a gran suerte de que, bueno, reunímonos novos, nenos, non tan nenos, a min colliume en mediana edad, pero ainda bastante máis nova, pois deso xa empecé no 99. No 99. E foi unha experiencia que tanto me gustou que eu decidín seguir. Entón, despois o Concello empezou a ofertar actividades de teatro. Nós seguimos facendo teatro na parroquia por medio da asociación,
seguimos facendo teatro, foi dunhas actividades que empezamos, que entonces a min enganchoume muitísimo. E sobre todo que, retomando algo que falabas ti ao principio cos rapaces, eu era unha rapaza que lle tiña pánico a ler en público. Mira, eu non sei agora os profes como vos fan, pero naquela, a nosa profe, sobre todo de sociales, para explicarnos o tema, o que facía primeiro era, dicía, a ver, tú, lee este trocito, non? Antes era todo en castellano, e leía, e cada unha, así, ao azar, leía un trozo. Mira, eu estaba temblando, cando, a ver, eu queríame como ajochar. Que non me toque, que non me toque, porque eu empezaba a tartamudear, os nervios podían comigo, entonces eu tiña esa carencia. Eu sabía que tiña esa carencia detrás de min. E co teatro soltouseme todo eso. Que eu xa digo, o teatro debía ser unha asignatura non obligatoria, pero bueno. Por qué? Porque te axuda moitísimo a afianzar, a collerte ti como valorar e dicir, no, eu sí que podo. É bo para a autoestima, sí. Totalmente, bo para a autoestima e intentar improvisar, porque hai situacións que a veces, a ver, como salgo desta? Pois veña, teño que salir, non me quedar calado, ou, xa digo, despois falar en público. A miña filla empezou a facer teatro a canda min. Ela era así tamén super espabiladiña, e bueno, tuvo moitos anos facendo teatro, hasta que despois viñeron a parte de estudios, que tens que marchar para fora, tal. Ela dime, mira, mamá, eu valíome tanto teatro cando tiña que facer os meus proxectos. E cando fui o seu, bueno, ao proxecto de carreira, pero xa antes, na exposición de traballos. Que estudiou ela? Que estudiou? Enxeñería mecánica. Ajá. E agora, ainda lle sigue valendo. Ela, o falar en público, tanto para expoñer un traballo, como agora para expoñer un proxecto cos seus directivos, a todos esos, cos seus jefes, ela digo, a min valíome moito, porque eu collín esa forza que necesitas, ese afianzamento, para ti facer isto, porque a veces eso dá moito, creache uns nerviosismos tremendos. Hai persoas que se bloquean. E eu xa digo, home, tamén me viría un pouco. Para min, o de falar en público, para min, non me dá reparo ningún. Creo que vai haber un montón de inscritos na Escola de Teatro esta temporada, preparadevos, porque temos Escola de Teatro en Vimianzo. Home, claro, sei non moi ben, que levo indo moitos anos a Escola de Teatro. Para min, valíome moito despois, bueno, o rollo que bueno, nos grupos, que o pasas genial, que tratas sempre de divertirte. Nós, cando vamos a clases da Escola de Teatro de Vimianzo, aparte porque vamos ao Teatro da Escola de Vimianzo, pois facemos nós por libre historias, non? Pero, bueno, é que somos unha pequeniña familia, rímonos en plan coña de uns dos outros, porque claro, este fai así outro, pero é unha risa sana, ninguén me está aí a meter cizaña, non, porque sabemos do que estamos a facer. Pero xa digo, vale moitísimo, e eu creo que os rapaces que están agora, sobre todo agora, empezando xusto esta edad, que é onde empezan a ter estes traballos que hai que expoñer, que hai que xa tal, eso vai a dar moito. Quen é o profe? Quen é o vosso profe? O noso profe, agora, ai, mi madre, que me marchou o nombre do profe. Ai, Será Toño? Toño Casais, a mi madre que me mata, faiseme un fixoseme un lago. Toño Casais, levamos... Sí, agora xa que non me salió o nombre. Gran actor, con un montón de... un bagaxe importante, non? Sí, ten. A verdad que si a nós tamén xa nos conoce, claro, agora xa sabe de que peco seamos, porque agora, claro, empeza este tempo a min, empézame que xa memorizar textos xa empeza a costar. Porque claro, hai que memorizar. É a memoria, que non se nos olvidemos da memoria, Hai que practicar bastante. Sí. Os textos, imagínate, pois, como se memorizan os textos? Porque despois supoño que tamén hai unha... Imagínate, tes unha folla, non? Ou dúas follas de texto que memorizar. Despois, cando ti estás interpretando, eu digo porque agora para a intro deste programa, por exemplo, son 4 líneas e eu estou aí xa temblando, sabes? Mira, o típico que como no profe, non, que non poden estudiar porque non houve luz.
Eso non funciona. No. E nós dicimos, Toño, eu na casa se vio todo, pero chegas ao escenario e... Pero nada, é cuestión de práctica. É un pouco de práctica, cada un vai ter unha técnica, non? Eu quero estar sola para estudiar, quero estar sola. E ir absorbendo todo. É a cuestión de, home, uns teñen máis facilidade que outros, a min agora xa me empeza a costar. Pero añades con esa capacidade de improvisación, Home, añades cousas. claro, vai dicir, non? pero o que estades dicindo non é o que está aí. Pero ti tranquilo, dicimos lo mismo. De feito, estaba en recordar que moitísimas das escenas de películas míticas, non sei, ven má cabeza Taxi Driver, se me equivoco, pois poñedo en comentarios por aí, poñedo, non tes nin idea de cine, non sei que, igual, pero a escena mítica de Robert De Niro en Taxi Driver coa pistola e o espello, Talking to Me, creo que é improvisada por él, o sea, moitísimas grandes escenas do cine pois son improvisacións que non estaban no guión, non? E iso pois tamén, carai, pois a un actor debe de facer sentir moi ben. A min teño unha cousa que me pasa a mí, non sei se é a maioría, que, bueno, nós somos actores, vamos, eu non me considero actriz, pero a min pasa unha cousa, o día do estreno, mira, vamos ca obra que intentas levala o texto chapado, máis ou menos os gestos que tens que facer, pero o día do estreno a min é como se tomara non sei o que. É unha adrenalina que te sube tan fuerte, que faz cousas que nunca fixeches nos ensaios, pero pa ben, a min pa ben. A min o estreno é unha bomba, é como se salir ao escenario, os primeiros segundos é nervio puro, e despois é como se destaparas un tapón de champán. Plin! E empezas a sacar todo, esa cousa que nunca sacaches en ningún ensaio, sale ese día. Quer dicir, eu escoito sempre as persoas que son grandes actores que din que a medida que pasa o tempo jamás se che van ir os nervios, é verdad? Nunca, os nervios, nunca estás esperando eses anequiños, a veces penso, cando estou de espectadora, estou esperando a que entre, estou dicindo, que nervios están pasando aí? Son uns segundos de nervios, pero a min pásame eso, é abrir, empezar a dicir a primeira palabra, e se a primeira palabra xa sale, a primeira frase, bum, xa é unha adrenalina a tope. Pura adrenalina. Sí. Unha pregunta, Teresa, é eso o que engancha? E tamén engancha, porque eso tamén che gusta. Eso tamén, sufres eso, pero enganchas. Cal é a mellor parte? De interpretar unha obra de teatro. Cal é a mellor parte? Que é o mellor? O aplauso final? É o proceso? É cando estades preparando? É escribila? Cal é a mellor parte? A miña mellor parte, eu creo que é despois de... Home, toda, eu teño ahora que estou nos guións, que tamén estou preparando os guións, que para mí é unha faceta nova, a de preparación de guións, que antes nunca fixera, pero crear é estupendo, crear é buenísimo, pero despois, cando terminas, e ves que máis ou menos o que fixeches se parece ao que ti tiñas anterior pensado... Se parece. Se parece. Porque eso tamén teño falado con músicos e con outras persoas da arte, e, bueno, de diferente... Calquera proxecto que ti teñas na cabeza, podelo imaginar, podes telo moi ben detallado, podes telo puntillosamente escrito ou redactado ou estruturado, pero sempre vai haber margen ao error e margen a... Tamén a maravillosa improvisación. A improvisación. A cousas que non contabas e que surgen e son magia, non? A veces o aplauso é moi importante. O aplauso dache... Quer dicir, o aplauso ao actor dalle... tremendo. É unha caña que che dá tremenda. Eu cando todo o mundo está... A veces diso, penso, non, estarán escuitando, non? Pero un aplauso é moi motivador. Pero eu creo que eso, se eu despois, eu solo non vivo solo de aplauso, se eu quedo satisfeita, entendes? Se eu, porque a veces, fíxatelo genial. Ti sabes dentro de ti se foi tan genial ou non. Eso, pa min. Eu tive unha sorte de vervos algunha vez, aparte do aplauso que é un estruendo final brutal, eso é verdad, sí, é verdad, sodes moi seguidas e sei no ben, así a nivel local. A nivel local, eso. As risas durante o espectáculo son pero unha barbaridade, o sea, a xente trónchase con vos, pero durante o espectáculo, sabes? O sea, que é como fantástico ver como a xente o está pasando tan ben. Identifícanse? Sí, aí está. Eu teño, bueno, nós creo que temos un público, non en general, que é un público que maioritariamente é feminino, e que tamén ten unha mediana edad. E, sobre todo, a min encántame facer cousas cando hai persoas maiores. Porque nós, como contamos vivencias que elas viviron, elas, ao recordalo,
Ai, é que se dicía así, estaban, cando elas non saben que teñen que estar caladas a veces. Elas, e de repente, sí, é que facíamos así, e depois a xente eu di, é que dicides tal cual. Eso para min é a mellor satisfacción, que ti lle chegues, e que eles se identifiquen co que ti dis, porque eu non vivín tanto, pero eles viviron máis. Pero se eu son capaz de lograr crearlle un ambiente que se facía unha tarea ou que se falaba de cousas e que elas se reconozcan aí, para min iso é lo máis. Escunchar, bueno, vos, como Sí. decides na vosa... Sí, escunchar. Escunchar, como se di en moitos sitios, Sí, esfollar tamén, esfollar. lavar no río. Que máis actividades levades ao escenario? Fixemos de todo, mira, fixemos cousas que un poquinho así distintas, que foron facelo dos Penedos, facer como... Os Penedos, que é eso, os Penedos? Contalle para a xente que non está ao tanto. Eso, nos Penedos de Traba, Pasarela, que son, aí, bueno, que aí eso é un paraje maravilloso, e que temos esas pedras que simillan figuras que podemos crear, quer dicir, a veces a imaginación aí tamén ten moito de... Non moito, pero bueno... Un paseo bonito, Aí é un paseo precioso, pero, bueno, pidíronos que fixéramos un sketch. E eu, claro, dicía, eu cando controlo o tema, genial, pero cando non controlo tanto, a veces pido pequenas axudas, sobre todo para informarme e tal. Entón, fixemos algo moi diferente, porque vamos, os Penedos quedannos cerca, pero tampouco non son super conocedora de tal. Eu quería facer como, si, por exemplo, unha persona que viñan nas camiñatas, como facer como unha especie de guía, pero ao mesmo tempo contar anécdotas, porque guías a tiñan. É dicir, guía eu non quero ser, pero sí que quero amenizar, non? Que se chaman agora as andainas teatralizadas. Entonces, que fixemos? Pois imaginarnos que ali había unha historia, e contamos unha historia de algo que pasara ali, dunha princesa que vivira na torre, porque hai restos dunha torre, que dempos por amoríos que se enamorou dun gaiteiro, porque o noble quería, pero ela gustaballe máis o gaiteiro, e despois acabouse tirando desde a torre, e despois, bueno, hai como unha tragedia casi cómica, pero despois aí quedou plasmado o gaiteiro, a mala moza que era, bueno, da nobleza, ali na Pedra do Bico, aí están os dous bicando, nós creamos unhas historias... Unha lenda. Unha lenda coas propias Penedos. É verdad que ao principio fui así como, claro, era algo que nos sacaba do noso ritmo habitual, a da nosa forma de facer, pero foi moi bonito. Como conoces as túas compañeiras Sara e Caridad? Díseno ben, non? Sara e Caridad, sí. A ver, Sara e Caridad son veciñas miñas. Ajá. Sara, bueno, como a min, fomos juntas á escola e todo, vamos a teatro, conocemos en teatro. Caridad emigrou, eu con Caridad non tiña tanto contacto, Caridad emigrou, pero retornou, xa aquí os últimos anos, e acabou jubilándose xa, non? Pero claro, ela ao vir, como ela dicía, dio moitas veces, eu marchei moi nova, cando volvín, era todo moi distinto. Eu non tiña os amigos de antes. Entón, ela empezou a ir á asociación para crear, para meterse nos hábitos de dinamizar, porque ela non lle gusta estar quieta para nada. Entón, empezámonos a conocer. Ela empezou a tamén a apuntar a clases de teatro, e ela ten unha sorna super especial, que, bueno, é verdad que é buenísima. Retranca, así. Unha retranca, ten... É algo que a min... Eu eso é así, ese punto como ela non o teño, pero, bueno, alimentome... Eu teño outros puntos. Entonces decidimos, así, bueno, foi unha historia, a veces por unha andaina, por que non facedes algo as de teatro, por que non nos facedes algo aquí, porque agora isto de andaina teatralizada, pero a ver que facemos, claro, porque iso é todo moi bonito o título, pero depois hai que poñerse a traballar. E chamaronme a min, e eu dixen, pois a ver, Sara, ti estás disposta? E dixen, a ver, Sara, Caridad, porque facemos algo cortiño, e a verdad que foi o inicio desta etapa nova que estamos vivindo, que nos empezamos a congeniar tamén nesta nova modalidade, que non ten moito que ver co teatro máis formal, porque esta é unha cousa máis creativa, máis de recuperación. Entonces, compenetrámonos moi ben, e seguimos facendo cousiñas, así que a veces, cando nos chaman, alá imos as tres. Fostedes xa a lugar, vamos a falar claro, ou así, algún non sitio é o meu top, Non é o voso objetivo. Non estaría mal. Pero tampouco non é que teña eso na cabeza, jamás o tuven, Non? Non. Eu, xa digo, donde vayamos que guste, punto. Non, donde eso sí que nos chamaron de a Festiletras. Galloso, se nos estás vendo,
chámanos, o sea, chama, galloso, chama. Non te, o sea, estuvo traballando toda a noite traballando. Pero no. Enténdoche ben por onde queres ir, vale? No, É un no. grupo de teatro máis independiente, Sí, máis... sí, máis a mí encántame os ambientes ao aire libre, xa te Ajá. digo, aunque a veces Cercanía. a cercanía, nos é raro que montemos nada, facémolo así. É así, a nivel local está ben, o importante é que o que fagan que a xente que se divirta. A nós que podamos, pois eso, ser un pouco creativas a cada vez podelo facer millor. Non, porque nós falamos ca nosa propia, falamos en galego, pero non falemos un galego normativo. Non, Falamos claro. o galego que falamos na nosa casa. Aquí estamos usando o galego normativo, pero que Bueno, conste que aquí eu no. falo con seseo e con geada, como a todo o mundo de Vimianzo, super orgullosos da Sí, nosa sí, forma sí, de falar, é unha forma de falar, Sí. pois, non sei, creo que en Sudamérica teñen seseo tamén. Sí. Están super, en Andalucía, pois falan tamén lojo. seseo. Pero bueno, nós pensamos en que este proxecto, pois, ao mellor, pois, como é para un pouco intentar poñer nas redes a que alcance un pouquiño máis a toda Galicia, sí que sei, pola miña experiencia personal, que hai xente que lle falas con seseo e geada e é como se estiveras falando chino. Eu non sei moi ben por qué, ao mellor non sei, ao mellor a prosodia que se usa, non sei moi ben por que motivo, pero sí. Seseo e geada forever, eso está claro, está claro. Nas vosas obras aí... Tamén. Vai a ver a toda a retranca que temos na zona, igual. Estamos así intentando recoller un pouco todo isto. Eu, antes que falábamos que tiñamos un público máis así destinado ás persoas maiores, a mediana edad, eu sei que ao mellor as persoas máis novas ao mellor non entenden o contenido, porque ti estás falando de unha época que eles non coñecen pa nada. Claro. Absolutamente pa nada. Entonces a veces pode insultar e dicir, pero de que falan? Outro mundo. Outro mundo. Pero eu xa con que se queden con algunhas historias, é que existiu ese mundo, é que está aí, xa está. Tampouco, gallo, non pode chegar a todos os públicos, ojalá. Bueno, a ver, se falamos de outro mundo, eles están acostumbrados tamén a ver pois películas de ciencia ficción. Sí. Oye, pois, carai, eu sei que a partir de aquí Isto, quer dicir, é casi pasa ciencia ciencia ficción. a realidade supera a ficción. Sí. Dinos unha cousa, Teresa, donde podemos seguirvos? Queremos saber donde ides actuar, queremos estar ao tanto das vosas fechas, Bueno, vamos a ver, as dos nosas eventos. fechas van surgindo así pouco a pouco, non? A medida que nos van coñecendo, pois a xente chama. Mira, por este día, por exemplo, a Asociación Ariete Ajá. puxose en contacto con nós que vai facer o día vai celebrar o Día da Muller o día 10. En vez de 8, o día 10 a vai no facer en Castromil, no salón parroquial. Entón dixeron, mira, e como, bueno, vos sabedes que este tema, o noso tema da muller, o tratamos bastante en profundidade, e temos esa visión da muller un pouco máis detrás, o que se dicía, por que non nos facedes un pequeniño sketch para ese día? Entón estamos traballando nese, que vai ser o día 10 ás 5 da tarde. O día 10 de marzo, xa. Estamos traballando xa a tope. Vamos a facer unha recreación que vai aí así un pouquiño estilos o que vos dicía antes, de que impensable, non? Que unha costureira vai coa máquina á cabeza, porque existían unhas máquinas pequeniñas que se levaban na cabeza, que eu temo miña nai ten aínda, e van a xuntarse as tres mulleres e van a falar. A parte desa fecha, porque claro, temos o inconveniente de que pode que este programa se imita a posteriori, despois do 10 de marzo, pero tedes redes sociais? Sí, bueno, vamos a ver, non temos moita rede, non temos de momento nada. Temos unha páxina en Facebook, que é TT Teatro. TT Teatro. Sí. Simplemente en Facebook poñemos TT Teatro e aí podemos ter actualizacións sí, das aí actuacións. metemos cousiñas, metemos pequenos sketch, vamos metendo cousas do que facemos. Bueno, non temos máis, é só en Facebook de momento. Porque, bueno, claro, quizás ao mellor, sí, noutra en TikTok, que podías poñer vídeos que hai de todo, bueno, pero de momento non nos... Eu gústame moito o contacto directo, pero que es tamén, que a xente tamén, que non pode vir para ver, ostra, non colgache o vídeo aquel do outro día, a veces dínolo, é que non podemos colgar todo, porque os vídeos, claro, todo isto é inmediato, ahora estes chicos xa o saben, 5 minutos, 2 minutos, para nós 5 minutos non é nada, nos queremos... Espraiarvos, claro, disfrutar do entonces a nós momento, non sé, eso do que máis me costa, Dios, resumilo aí en 2 minutos que quieras, chus, enganchar, complicado. Pois súmome tamén ao teu punto de vista
contra, sí, digo, contra a inmediatez de TikTok e todas estas redes nos que ahora consumimos vídeos dunha maneira como frenética, pum, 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 scroll, Claro, scroll, scroll, imos pasando, vamos, pasando, é pasando. outra generación, é normal, quer dicir, nós temos un pasado, eles teñen outra. Súmome a unha forma máis pausada de disfrutar da arte, neste caso, de teatro. Pero bueno, ti como ben indicabas, temos aquí un grupo de rapaces e rapazas de primeiro da ESO A, que me deixaron moi clariño, que é primeiro da ESO A, do Instituto do IES Terra de Soneira, que creo que poden ter algunha preguntiña para ti, Teresa. Estás disposta a contestar algunha, verdad? Sí, encantadísima, bueno, ademais. A ver, algunha de vos ten unha pregunta así interesante para unha muller como a Teresa? A ver, por aí? Si te dedicaches a algunha cousa que non fora o teatro... Que outras aficións ou que outras dedicacións tiveches na túa vida, Teresa? Vale, mira, pois a miña vida, primeiro, eso, de nena, a verdad que a miña vocación que tuve en toda a miña vida era de ser mestra. Sempre quixen ser mestra, toda a miña vida. Nacín con eso e dáballe clases aos nenos, aos veciños, puñíos sentados e eu de profe. Ali veña os deberes do verán, eso. Axudoume moito a retener os contenidos que eu estudiei, fixen bachiller, iniciei-me, bueno, iba a ir para profe, pero despois a vida cambioume de destino. Eu aceiteino, pero como botaba tanto de menos eso, que facía nas clases, na casa, desde que estaba casada, sacaba o mellor 2 horas ao día, polas tardes, para darlle clases aos veciños, clases particulares, e viña un grupo. E iso foi bo para min, tamén pelear, tamén cuidado, porque me levaba a idea, que senón iso non hai cartos que o paguen. Pero a min iso valíome para retener todo, a esa cultura general que lle podemos chamar, que me valiu moitísimo. Ahora, a veces fago pinitos con meu neto, que teño un neto de 10 anos, e, abuela, mellor contigo, que mamá non me sabe explicar tan ben como a ti. Porque eu eso, sempre poño exemplos máis, busco da miña capacidade. Entón, é que o levo aí metido. E iso por un lado. E despois foron caseime, as miñas tareas de a casa, tiñamos animales, que tamén me gustan, e despois me metín no mundo laboral, no meu mundo laboral de cuidadora, e tamén creamos ali na parroquia unha asociación, no 2000. Asociación Neira Marcos. Neira Marcos, creámola un grupo de mulleres, 4 mulleres, e a verdad que tamén foi moi interesante, porque nenos que eran os nosos fillos foron criados, ali iniciamos clases de cociña, teatro, todo tipo de actividades, o do ESO, facela a ESO, porque había moitos nenos que deixaran de estudiar. Houve unha época que houve moito fracaso escolar, e había rapaces que se quixeron dedicar ás actividades agrícolas, pero non tiñan nin EGB, non? Entonces, pusemos cursos formativos, quer dicir que se fixo unha amplia gama de actividades moi diversas, de todo tipo. Aunque a muller tamén sempre foi o papel fundamental, quizás esa muller que estaba na casa rural metida sin moita actividade, sacala das casas, levala as actividades que tuveran ben vistas, entre comillas, como era a cociña ou as manualidades, aunque despois facíamos outras moitas historias, as salidas, os viaxes, viaxamos moitísimo por toda Galicia. Tamén foi un traballo moi enriquecedor. Topeime con moita xente, quer dicir, tuve en contactos con moitísima xente diversa, que me enriqueciu moito tamén, como persona. Quer dicir, que fui así unha vida máis ou menos. E agora, a actividade do teatro, que xa a sabedes, e hobbies, pois, hasta non teño moitos hobbies. Non. Agora encheme moito, agora queríame dedicar un pouquiño máis a ler. Necesito ler. Necesito ler porque eu vexo que para ter esa información que queremos ter, para ter guión, necesito ler. É fundamental. E necesito recabar, falar con xente para tal, pero tamén ler. Máis preguntas por aí, rapaces, a ver. Que se nos coidados que faz segues empregando as técnicas de anos atrás ou tamén utilizas as invencións que hai na actualidade? Sí, moi ben. Vamos a ver. As técnicas, nós o que facemos sobre todo é axudar, non? Axudarnos nas cousas básicas, non? Como aseos, as comidas, a movilización, pero tamén hai que valerse de ferramentas, porque nós, a veces, é o que dicíamos antes, a cuidadora tense que cuidar tamén a si mesma. Se nós facemos, en vez de coller un andador ou coller unha asa, un asidero, para que eles se movan,
se tiramos polo noso corpo, vamos a acabar con lesións e con dolores. Entonces, témonos que valer das ferramentas que agora hai. Vale? É importante saber manejalas e utilizalas, as grúas, todo tipo de utensilios que nos axuden a nós e a eles, pero tamén a nós, porque nós temos que seguir cuidando. Se nos lesionamos, malo vamos. Acabou o cuidado, claro. Sí. Moi ben. Moi ben. Vale. Outra preguntiña máis por aí, en alto. Como compaxinas o teu traballo de cuidadora e de teatro con cuidar a túa... Moi ben. Tes razón, que quizás deixamos ese tema un pouco máis aparcado. Pois mira, eu sempre intentei compaginar o traballo de traballo profesional fora da casa co traballo de miña sogra. Ahora, como o que dicías ti, a vellez é nenez, entonces a abuela agora está postrada nunha cama. Entonces hai que facer todo tipo, como cando tes un bebé de meses. Que pasa? Que eu, como as miñas horas de traballo, por exemplo, agora non estou na casa, non? Pero o meu marido, que está jubilado por suerte, como tuvo unha nai que ten longeva, pois ele encárgase tamén desa parte. Cando estamos os dous, compartimos, e eu estou sempre máis a expectativa, máis vigilancia. Se lle ves, ai Pepe, ti non lle viches que a abuela ten un poquinho de flema? Estou eu xa. Entón, eu sí que estou vendo, adiantándome os acontecementos, pero el tamén agora está asumindo unha carga moi importante, neste caso con súa nai. Quer dicir, se eu non pudera ter axuda, teria que ter, se non pudera ter o meu marido que me axudara, teria que utilizar os asentes sociais para que me axudaran cando eu non estou. É un traballo de equipo. Porque é un traballo diario, é todo día. Porque eu non podo marchar hoy todas traballar e deixar a abuela ali. Non, ten que estar outra persona. Nós temos a suerte de que como o home está jubilado xa, pois ela fai esa tarea, senón teríamos que ter axuda externa. Teresa Ferreira, sabemos que estiveches traballando de noite. Sí. Isto estamos grabando agora en horario de mañán, sí. Así que queremos agradecerche enormemente. No, pero bueno, se quere algún preguntar máis, pode, enormemente. Sí, é certo, recórdame por aquí unha cousa moi importante. Moi importante, Moi importante. Que hai aquí unha das persoas do noso público ten un canal de YouTube que se chama Error 404 YT, no que poderedes, entre outras cousas, ver como de picante é unha pataca. Como se chama ese pimiento? Como era? Carolina River. Carolina River. Con Carolina River, que é un pimiento... Ripper. Carolina Ripper. Claro, tío, claro. Carolina Ripper. Que eso pica, pero pica, Pois aquí, en Error 404 YT, ides poder disfrutar destes contidos e máis. Eso sí, non firma autógrafos. Solamente baixo encargo con parné de por medio, money, sabedes, non? Senón non hai autógrafo. Non. Quen queira unha firma, que apague. El chamase Adriano. Ten este canal. Bueno, recomendámosvos que sigades a Adriano. Como che dicía, Teresa, moitísimas gracias por acompañarnos. Foi un enorme placer estar aquí contigo esta horiña, saber máis sobre ti, saber tamén, importantísimo, que poden saber máis sobre TT Teatro en Facebook. Imos aí a Facebook e poñemos TT Teatro, e aí podemos ter actualizacións sobre as fechas para as actuacións deste grupo tan maravilloso que de verdad que se non tuvestes esa suerte de ir, que vos recomendo, porque son unhas risas totales, e a risa hoxe en día vale moitísimo, é moi importante. A todos vos que nos vedes desde as vosas casas, ou desde o vosso coche, ou desde onde sea, ou que nos estades escoitando, pois tamén agradecervos que nos acompañarades, como sempre dicimos aquí, neste 8 miradas, seguide ben, coa mente lúcida, o corazón palpitante e a alma libre. Ata logo. Moi ben.